Non sei quen era o máis guapo da antiga Grecia. Tampouco quen tiña o mellor corpo na Revolución Francesa. Non sei quen era a persoa mellor vestida, maquillada ou cos zapatos máis bonitos cando os dereitos humanos foron declarados como tales. Nin cando os avances médicos dos que a día de hoxe disfrutamos se estaban xestando. Nin siquera no día no que se presentaron en sociedade. Se miramos ao noso redor, parece que vivimos nunha sociedade na que o envoltorio importa en exceso. Pero se deixamos un intre de fixarnos no superficial, que é o que irremediablemente, por razóns lóxicas, primeiro detectamos, notaremos que o que realmente importa é o importante. Eso foi o único que recibimos da historia. E iso, queridos, é o único que deixaremos.